Vieira langostinos ou merluza para celebrar o Día do Pai. Basoñas Mar conta con ofertas en diferentes produtos para festexar esta data con peixes e mariscos da mellor calidade. Mañá celebrase o Día do Pai en España e son moitas as persoas que aproveitan esta data para facer algo especial para o seu proxenitor. Os agasallos de seguro protagonizan a xornada, pero tampouco faltarán as comidas en familia. A verdade, esta semana vamos a ter 6 produtos en oferta para intentar que todo o mundo poda acceder a eles e poda celebrar o Día do Pai como se merece. Temos aquí, vamos a ter unha cigala a 19,95, vamos a ter o boi a 4,50 a unidade, vamos a ter tamén a vieira do Pacífico a 12,95, temos o langostino austral do noso da caixa negra de sempre a 8,60, creo que é, sí, a 8,60. Despois tamén temos langostino banamei a cocido tamén a 8,50 e máis temos alas de merluza a 5,95. Ofertas que estarán toda a semana activas e que xa están a traer a mirada dos compradores. Normalmente a xente acércase polas tiendas e responden bastante ben ás ofertas. Intentamos sempre poñer cousas que sean atractivas para o cliente e das que mellor vendemos tamén para o cliente que teña donde escoller. Esta semana decidimos poñer así estas 6 ofertas que pensamos que poden darlle ao cliente unha variedade para poder celebrar o Día do Pai como se merece. Ata o momento, unha das opcións que ten máis seguidores é a cigala. A que traballamos é unha cigala congelada a bordo que sale moi boa. O seu tempo de cocción, aí 2 minutiños, poñela a enfriar e está lista. E despois, como sempre, o langostino austral, o gambón, que sale moi ben, que é o do noso estuche negro de sempre, e a vieira do Pacífico para ter un entrante que botas á plancha rápido e faise moi rápido e moi cómodo. Polo que sostén que para celebrar o Día do Pai pódese facer cun menú moi bo. Temos desde, mariscos cómodos, como pode ser a vieira do Pacífico, que é botar á plancha e listo, o langostino cocido, que é descongelar e está listo para comer, e despois, podemos elaborar un poquinho máis, cocendo un gambón ou metendo ao forno ou á plancha, é unha cigala cocida, e, temos así un pouquiño de variedade. E o boi que tamén vai listo, tamén é cómodo, só é descongelar e comer. E destaca que estes produtos son accesibles para todas as familias. Un boi para unha vieira do Pacífico para un entrante, 12,95 kg, podelo repartir para varias persoas. Un par de bois que che valen 4,50, 9 euros, 2 bois xa tes tamén para 4 persoas. Se levas un estuche de gambón tamén o repartes para 4 persoas, aí xa tes variedade para poder escoller. O segundo plato podemos optar por un rape que o temos moi ben, unha rodaja de rape que temos xa preparada, 10,99, que veñen xa 600 gramos, que xa son varias rodajas e xa podemos facelo. Temos o lenguado que podemos levar por peza. Temos tamén bacalao, que está a un precio asequible, que temos o salado a 11,95. Vila recorda que as ofertas estarán durante toda a semana ata o domingo. Van a estar as ofertas do Día do Pai porque tamén entendemos que nun miércoles non todo o mundo pode celebralo. Entonces vamos a seguir con elas hasta o fin de semana para que a xente poda vir no viernes ou no sábado ou no domingo cando eles queiran. O Día do Pai e o Día da Nai, nos gustanos celebralo, entendemos que os nosos clientes tamén porque vemos que se acercan polas nosas tiendas e compran, por eso, para darlle o valor que teñen os nosos pais e as nosas nais.